Sempre tiven unha conexión moi especial co mar. O meu pai foi mariñeiro de toda a vida. Dende pequena, axudaba nos veráns a reparar as nasas antes de sair con el no barco. A pesca e o marisqueo dan de comer a moitas familias na nosa zona. É un traballo duro, pero tamén forma parte do noso modo de vida, por iso debemos protexelo. Sempre que podo, baixo a pasear pola praia. Síntome moi afortunada de vivir aquí, pero cada vez é máis habitual atopar todo tipo de lixo arrastrado polo mar. É un problema que non fai máis que empeorar, poñendo en risco o ecosistema das zonas e afectando a vida de moitas persoas. Temos que actuar antes de que sexa demasiado tarde. A única forma de mellorar as cousas é concienciar a poboación sobre os problemas que afectan ao medio ambiente mariño. Como empezaches neste oficio? A miña familia sempre foi percebeira. Meus pais, meus abuelos, todos eran percebeiros. E eu, desde pequeno, estuve indo con eles, vendo o que eles facían, sempre me gustou o mar e acabín traballando canda eles. Pódesme falar un pouco do teu traballo? Consiste en acercarte ás pedras cunha embarcación, temos que saltar á pedra, estar extraendo o percebe cunha raspa, extraemos o percebe durante 2 horas. Despois temos que limpalo e traelo pa terra para ser subastado. Cales son os utensilios que utilizas? Un traxe rana, uns zapatos e unhas rodilleras para protexernos das pedras en caso de levar algún golpe, e para extraer o percebe utilizamos un trueiro e unha raspa. Se é unha zona acantilada, usamos un cabo para amarrarnos e poder aguantarnos extraendo o percebe en esa zona. Que cambios notaches nestes anos? Pois durante estes últimos anos o que estamos vendo é que o produto cada vez vai a menos. As condicións están cambiando moitos e non sabemos por qué. Cales son os peligros que corres no teu traballo? Pois no traballo de percebeiro hai moitos peligros. Cando non é por unha cousa é por outra, pero principalmente o que máis peligro ten é o mar, porque está sempre de cara a él e traballas na zona de mar que está debaixo da agua, na zona que queda na marea seca, cando baixo a mar de todo. Traballas nesa zona intermareal e o mar chega hasta arriba de todo. Dependendo do mar que haya, corres máis peligro ou non, pero sempre tes risco de levar un golpe, de caer, de quedar enganchado nunha fenda. Hai moitos tipos de peligros traballando o percebe. Como vos afecta a contaminación? Enormemente no caso de todos os produtos relacionados co mar.
Si as augas están contaminadas, os seres vivos que viven na auga non poden sobrevivir. Que hai un cambio moi drástico debido á contaminación, vese ano tras ano na calidad, na cantidad de produto que hai no mar. Recomendarías o teu traballo á xente nova? Si lle gusta o mar e si as condicións cambian pa ben con respecto á cantidade percebe que vaya habendo, temas de contaminación nas augas, temas de seguridade, pois sí, é un bo oficio. Pero si as condicións non cambian, non ten moito futuro realmente. Pero si as cousas cambiaran, sí, é un gran oficio. Se che gusta o mar, é un gran oficio. Canto tempo levas traballando na batea? Xa viño ao muelle con 3-4 niños con o meu abuelo e levando traballados, pois, bueno, desde os 18. Teño unha vinculación, digamos, moi forte co mar e desde que o probei, pois non o soltei. Como o teu día a día no traballo? Temos diferentes actividades, no mar, bueno, pois temos que recoletar a semilla, temos que encordala, despois temos que trasladar o mexillón, bueno, distintas actividades. É enriquecedor, sempre aprendes cousas novas, o mellor do mundo. Como te sintes sendo a única muller nun barco? Pois eu teño a sorte de traballar ca familia, e entonces, bueno, pois digamos que é relativamente fácil, non? O sea, non tuve problemas por ser muller ou non, de demostrar ou non ter que demostrar capacidades. Pero, en general, na profesión, boto falta máis mulleres. Como vos afecta a contaminación no mar? Pois como a todos os sectores extractivos do mar, mal non o seguinte, o sea, o mexillón é un filtrador, entonces a auga, se non está a óptimas condicións, o mexillón pois pode morrer, poden coller enfermedades, o sea, non temos que ter o mar limpo e coidado para que podamos extraer dele o que estamos extraendo, no meu caso o mexillón. Podes falarnos un pouco das expresións ou vocabulario que usades no mar? Pois, por exemplo, as partes da corda, a corda do mexilón ten unha parte da primeira que se amarra ao que é a batea, que se chama rabisa, e a parte de baixo é o que a corda en sí, onde leva os palillos, que tamén se lle chaman tarabelos. É un vocabulario que, claro, realmente usámolo nós solos. É un vocabulario que, bueno, sin duda, é característico do noso sector. Obviamente, aí noutros sitios os cabos, as cordas, chamanlle de outras maneiras, e nós temos pois, unha maneira característica, incluso por portos, de chamarlle a certas cousas ou objetos, partes do barco ou incluso animales. Como ves o futuro deste traballo? Este traballo espero poder jubilarme nel, espero. Ainda me quedan moitos anos por diante. Espero que se lle poda dar unha volta, que ventre xente nova e que podamos pois, incluso melloralo máis do que está, intentar coidar máis o mar, que se involucre quen se ten que involucrar, pois eso, coidalo, protegelo, que non perder este oficio, sobre todo.
empezaste a traballar de mariscadora? En ese momento estaba sin traballo, estaban formando a agrupación de mariscadoras e me gustou a idea, máis ben de marisqueo non tiña nin idea, pero me gustou a idea porque había un seguro, entonces, pois mira, sí, había que meterse no seguro, a Xunta che daba unha concesión que foi un trozo dos lombos e máis da playa, un cachiño de playa. Tuvemos que semillar todo, esperar que crecera e máis pelear coa xente, conciencialos de que aquelo estaba sembrado por nós, íbamos a extraelo nós cando crecera e que non nos lo colleran. E tiñas que ir todos os días a recordarlo. E logo, sí, todo ben, logo empezaban a entrar máis xente, entraron tamén xa algún home, que ao principio éramos un grupo de mulleres, e ben, hasta hoxe. Contame o día a día do teu traballo. Pois coller as ferramentas, vir a traballar, extraer o marisco, escoller o grande, traelo a lonja, a cribar, logo deixámolo nas caixas e levamos o vale, conforme vendimos tantos kilos ese día. Logo, cando temos que vir a limpiar, solemos facelo solo ese día, pero xa temos vido facer as dúas cousas. Limpiar primeiro a zona e logo extraer no mesmo sitio. Ao futuro non o vexo moi ben, porque se só fora problema de unha zona sola en concreto, porque nós aquí, por exemplo, o río Ulla, baixanos dun río de agua dulce, é máis fácil de que nos morra todo aquí que noutras playas. Pero vexo en general, cando estamos mirando un telediario así, que moitas rías están paradas polo mesmo problema que temos nós. E iso preocúpame moito, porque xa non é que teñan un río ao lado, xa hai algo máis. Por iso estamos facendo certas gestións de mirar a ver que ocorre. Non sei se é polas temperaturas, si polo que é, pero agora morre con moita máis facilidade que antes. Recomendarías ás novas generacións este traballo? Eu jamás lle diría a nadie non traballes nesto. Eso xa despois de cada un, que proben. É un traballo como outro calquera. O problema é iso, que levamos uns anos malos. Que realmente é un traballo bonito, a min gústame. O aire libre, colles chuvia, sí. Tamén colles sol no verán. Cantos anos levas neste traballo? Pois con 8 ou 9 anos xa empezaba a baixar con miña abuela cando era mariscadora para axudarlle a coller o berberecho, a ameixa, para traerlla para a terra. Pero bueno, oficialmente, hasta os 16 anos non te deixan enrolar nos barcos, entonces oficialmente empecín con 16 anos. Como un día normal no teu traballo? Pois unha xornada normal, nos podemos salir ás 3 da mañán, 4, é horario normalmente de salida, e chegada, pois normalmente tamén suele ser sobre entre as 5 e 6 da tarde. Ao largo desa xornada, pois normalmente o que facemos é recoller redes, recoller o peixe que ven nelas, preparalo, volvelas a deixar no mar para o día seguinte, e despois traer o peixe a terra aquí á lonxa, facer a venta, que se fai aquí a partir das 6 da tarde, e acabar normalmente sobre as 7 da tarde. Estamos traballando con volantillas, que é un arte que se utiliza habitualmente para a pesca de merluza, e despois, dependendo tamén na época do ano que andes, que estemos, pois tamén traballamos con outro tipo de artes, como por exemplo no inverno, que andamos coas artes que chaman os miños, que son as redes que quedan caladas no fondo dun día para outro, e normalmente aí o que se suele coller pois nos meses de noviembre e diciembre, pois centolo, e despois no verán, estes últimos anos estábamos dedicándonos a ir ao bonito,
Empezábamos no mes de julio e facíamos o mes de, mediados de junio, julio, agosto, facíamos a campaña do bonito hasta setembro. E en setembro, despois descansábamos un par de mesiños. Como ves a situación actual na ría de Arousa? Está fallando moito o peixe plano, que se chama o peixe plano lenguado, rodaballo, azadías. Dese peixe estamos notando que de ano a ano está habendo bastante descenso. Non é unha situación nova, porque tamén xa sabemos que no marisqueo tamén levamos uns anos difíciles. Este ano, pois, co tema das riadas que hubo no mes de outubro e noviembre, pois tamén sabemos que houve moita mortandade polo tema das riadas. Nestes momentos, pois, a situación non é fácil, desde logo. Que poden facer os mariñeiros e a cidadanía para cuidar do mar? Eso desde fai moitos anos o que estamos tratando é de que non se fagan vertidos nas rías, que é do medio onde normalmente solemos traballar. A xente cada vez creo que está máis concienciada que non se poden facer certos vertidos, nin botar basuras, pero o que está depositado no fondo xa está. Se están facendo plans a través de asociacións para facer limpiezas, regeneracións. Penso que pouco a pouco a xente pois se conciencia de que é o noso medio de vida, ou temos que intentar facer que o noso medio de vida e que a xente pois colabore en non depositar ou botar basura ao mar. Temos moito que aprender dos mariñeiros e mariscadoras da ría. Eles entenden mellor que ninguén as necesidades de coidar do mar para que as futuras xeracións poidan disfrutar del. Por iso, debemos valorar e defender o seu traballo, evitando que se perdan os seus coñecementos. Por iso, decidimos darlle voz. Preservar o medio ambiente mariño e asegurar o relevo destes oficios tamén está nas nosas mans. Entre todos, podemos conseguilo.